Dende Pokémons ata bonecos de si mesmos. Estas son algunhas das creacións dos 9 participantes do Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés que se formaron no curso de impresión 3D. Nas últimas datas, os alumnos recibiron os coñecementos necesarios para manexar estas novidosas máquinas. Tanto dende o seu manexo mecánico de saber como montar unha impresora, como funciona, como tamén de crear imprimir obxetos e crear novos obxetos. Os participantes aprenderon como elaborar os deseños dixitais para despois poder imprimilos en 3D. O básico é, a través de formas xeométricas, construir unha forma xeométrica máis complicada ou aí o que se chama o deseño paramétrico, que é un pouco máis complicado, que eles tamén o viron. Van creando ese deseño en 3D e unha vez que o teñen creado no ordenador, exportase a un formato que entenden as impresoras 3D. O coñecemento nesta nova tecnoloxía permitirá aos participantes ampliar as súas posibilidades de inserción laboral. Por todo este tema da pandemia, da fabricación en China de moitos obxetos, é que precisamente agora, cando queiran volver as empresas a nacionalizarse, toda a xente que saiba de deseño 3D e de impresión 3D, pois van a ter unha ventaxa sobre o resto. Precisamente, a inserción laboral é o obxectivo do Obradoiro de Emprego. Dende a Mancomunidade buscan formar os alumnos en novas tecnoloxías que demandan as empresas. É o perfil de traballador que están buscando hoxe en día as empresas, unha formación que está moi unida ás necesidades do noso tecido empresarial. Estamos a intentar abrir nichos de traballo, no mercado de traballo, no que toda a xente que participa nestes programas integrados poda incluirse. Porque creemos que apostar polas novas tecnoloxías, pois, como decía o noso xerente, é o futuro, non? O curso de impresión 3D é un dos últimos da 9ª edición do Obradoiro de Emprego. Na actualidade, a Mancomunidade xa conseguiu para os seus participantes 91 contratos, igualando o seu récord e cuns días de marxe para superalo.